principio, polas informacións que hoxe coñecemos da Operación Pokémon, parece que os tres partidos parlamentarios, salvo AGE, todos están involucrados nestas acusacións. Un pouco unha valoración. Bueno, o primeiro é absoluto respeto ao traballo que se está a facer por parte da Xustiza e, sen dúbida, vimos ver, non, como avanzan as pesquisas que se están levando adiante. Semella, non, que parte das donacións que están aparecendo por parte da información que está a dar os medios de comunicación van para financiar aos partidos políticos, pero insistimos, non temos máis datos, por tanto, o único que se siga traballando con a investigación judicial e imos ver, non, cal é o resultado do mesmo. Por tanto, pouco máis que aportar, non, máis que ese novo dato no que, sin dúbida, non podemos dicir moito máis, vamos, non sabemos moito máis, non? A marxe das investigacións dos directamente acusados deberían dar explicacións aos partidos, ás siglas? É que, claro que sempre, nos defendemos que sempre se dín explicación de todo, non? Hoxe, todo o mundo debería de comparecer para explicar, non? Pois o que hai respecto desas donacións que aparecen de xeito individual, non, en moitos dos responsables públicos. Absoluta transparencia e, sobre todo, rendir contas, non? Por tanto, non seguimos na mesma línea que temos defendido. Primeiro, as persoas que estean imputadas, dende logo, deben de dimitir dos seus cargos públicos. Sabemos que ás veces isto é injusto, mesmo que ás veces esas persoas que son imputadas despois resultan exentas de responsabilidade penal. Entendemos que isto é así, pero sin perxuizo de iso, sin dúbida, as responsabilidades políticas son as que son e deben de non só rendir contas, senón dimitir as persoas que estean en cargos en activo, non, por dicilo así. Insisto, sin perxuizo da presunción de inocencia e tendo coñecemento de que persoas que xa foron imputadas despois, cando avanzou o procedimento, efectivamente foron non tiveron ningún tipo de responsabilidade penal, non? E, por suposto, transparencia toda e rendición de contas toda, non? Sin lugar a dúbidas, non? Temos un problema severísimo respecto á financiación dos partidos políticos, na que tamén forma parte deste pacto da transición, na que os grandes partidos do réxime non queren mudar esta situación, e creemos, dende a Alternativa Galega de Esquerda, que estamos nunha situación de absoluto risco, na que hai que pegar unha viraxe de 360 grados e, dende logo, poñernos, non, a carón do povo e mudar sustancialmente o que está pasando. Isto é insoportable.